Para este proxecto que engloba a maioría electoral reflectida nas urnas nas eleccións municipales do pasado 23, apoiamos en varias evidencias que queremos poñer de manifesto neste texto de moción de censura contra o alcalde do Concello de Ribeira, don Luís Antonio Pérez de Barral. don Manuel González López. A veciñanza de Ribeira non se merece continuar padecendo a actual situación. Naquele momento non é fácil, nin económica, nin socialmente. Sería inexcusable agochar a cabeza agora e mirar para outra parte. A ciudadanía elixeunos para tomar decisións en momentos difíciles como o actual, en base aos principios ou en beneficio de Ribeira. Parte dos motivos que nos levan a dar este paso son os seguintes. Ribeira, na actualidade, ten un alcalde que no seu momento non obtivo o apoio maioritario das urnas. Ao longo de que vai do mandato non se mantivo coa oposición un mínimo de diálogo para chegar a acordos, non se lle está dando unha atención adecuada aos veciños. Non hai seguimento adecuado das obras que se realizan. O acordo da moción de censura propón un proxecto sólido de futuro necesario para Ribeira. Este acordo que alcanzamos vai máis alá das siglas e dos dous intereses propios de cada grupo.